Nova sesión dos grupos do Ateneo. A sección de Sociedade Civil ten programada para este trimestre unha temática que pasa por ser un dos temas máis candentes e máis interesantes según as distintas enquisas no noso país, aparte do paro e da corrupción, o problema do debate territorial, do equilibrio territorial, da situación dos distintos territorios en España, pois evidentemente é unha causa de preocupación para todos, non? O que eso conleva de inestabilidade non xa no plano institucional e político, sino tamén, lógicamente, no eido económico. En este sentido, pois, temos hoxe a posibilidade de escoitar a un xoven economista galego, Santiago Peñas, catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Vigo, que, ten, sobre todo, unha especial dedicación ao análisis e ao estudio do financiamento das administracións públicas e da cuestión territorial. Ademais deso, Santiago Lago é un traballador incansable, por así decirlo. E a prova podemos constatar no seu longo currículum que vou únicamente a sintetizar en tres aspectos. O primeiro deles fai referencia á súa faciana investigadora, con máis de 100 traballos publicados en distintas revistas españolas e estranxeiras de gran prestixio. Entre as estranxeiras, pois quero citar especialmente Public Choice, European Journal of Political Economy, Public Finance Review, etc. E entre as españolas, Hacienda Pública Española, Papeles de Economía Española e Revista de Economía Aplicada. En este sentido, subliñar tamén que é director do Grupo de Investigación Governance and Economics Research Network, que é un dos grupos de investigación máis importantes neste terreno no plano europeo. En segundo lugar, é un experto en financiación autonómica e descentralización. Así, foi membro da Comisión de Expertos do Ministerio de Economía e Facenda para a reforma do sistema de financiación das comunidades autónomas en réxime común nos anos 2006 e 2008 e é co-director da Rede de Investigadores de Financiación Autonómica e Descentralización en España. En terceiro lugar, tamén quixera subliñar a súa preocupación pola economía do noso país, que o leva a dirixir hoxe e a impulsar o Foro Económico de Galicia, unha plataforma de debate constituída por empresarios, profesionais e universitarios que tenta impulsar o análise e o estudio dos principales problemas que inciden no desenvolvemento económico de Galicia. Sin máis, o Ateneo de Santiago quere amosar o seu reconhecimento a Santiago Lago polo importante traballo que ven realizando e, ao mesmo tempo, tamén a súa plena disponibilidade para estar hoxe aquí con todos nós e tratar nesta sesión o problema, o debate territorial en España, a perspectiva dun economista galego, sesión que agardamos seña de gran interés para enriquecer a reflexión e o debate sobre esta problemática. Santiago, tes a palabra. Bueno, pois moitas gracias. Eu estou de acordo con que traballo moito, demais. Seguro que outros traballando máis non conseguirían máis, pero aí xa pouco podo facer eu. Primeiro, agradecervos que me teñades invitado, porque para mí o Ateneo de Santiago é unha organización, unha institución especialmente valiosa, porque nestes momentos penso que é o mellor que temos no país como elemento artellador da sociedade civil. Isto
pode soar un pouco dices isto porque estás na nosa casa. Eu non digo isto porque o creo, digo isto porque temos unha sociedade civil febre, pobre, mal artellada, no que o debate público é escaso, unha sociedade civil que non exerce a presión suficiente sobre os nosos representantes políticos, que teñan a súa función, que teñan o seu cometido, que teñen que ter todo o noso cariño, apoio e respeto, pero tamén teñen que sentir o alento da sociedade civil marcándolle o paso e marcándolle o camino. Cando non facemos isto, acabamos tendo uns gobernos a todas as escalas pois máis preocupados pola prevención, fundamentalmente, que por facer cambios. Os cambios son sempre difíciles, cambiar, reformar, exixe moita máis habilidade, paciencia, traballo, esforzo que se estrenar o día a día pensando necesitamos estar detrás deles para que vexan que sabemos o que están facendo e sabemos que poden facer máis. En ese senso creo que espazos como este son moi importantes. Eu escapo fuxo do PowerPoint, o PowerPoint uso moito, pero non me gusta. Eu uso, pero non me gusta, porque creo que sustitúe, reemplaza o diálogo, o debate, a conversa. Creo que son cousas que non debemos perder, sobre todo ás 8 da tarde. A mí me parece que poñer un PowerPoint ás 8 da tarde, que sei, non sei, como, non sei, tomar tu cubata ás 9 da mañá, que son cousas que están a deshora, non? E, por tanto, non hai PowerPoint, e a miña charla, que vai ser breve, porque vou tentar estimular o debate, creo que é o máis interesante, ten como dúas partes. Unha que é máis analítica, máis de contarvos como vexo eu todo este problema, e outra que ten que ver máis ca miña opinión. Unha opinión que está máis ou menos fundamentada, pero que é unha opinión e, por tanto, seguro que hai opinións diversentes e que todas son válidas, non? Eu vos vou poñer un exemplo. Neste debate territorial é evidente que o teu enfoque do problema e das posibles solucións non é a mesma se te sintes tan galego como español, se só te sintes galego ou se só te sintes español, non? Vivindo en Galicia, o que é un catalán. Por tanto, é evidente que no terreo das opinións, no terreo das solucións, pois aí o espazo é máis amplo, hai razóns, por suposto, podemos objetivar razóns, pero prefiro deixar eso para unha segunda parte, que ademais, se nos parece ben, podemos sellarlo como un diálogo, non? E na primeira parte vou centrar máis na análise, onde eu creo que xa é máis e menos discutible as cousas que vou poñer arriba da mesa, e aí son máis análisis máis frías, máis científicas, queredes dicilo, pero que é moi interesante, creo que é importante e interesante para centrar a discusión, porque moitas veces atopaste posicións e argumentos no terreo das opinións que non están baseadas en análisis certeiros da realidade. Entón, claro, eso si xa é un problema. Podo ter moitas opinións que teñan respaldo, podo ter opinións que non teñen ningún respaldo. Non teñen respaldo, pues claro, podo acabar dicindo cousas con pouco sentido que o que fan sobre todo é enviar a discusión e facilitar pouco pois a conversencia, non? Porque cando hai argumentos detrás das opinións é máis doado non sei, cando non hai argumentos potentes pois é moi complicado. Ben, entón, canto ao análise, eu teño aquí anotados 5 puntos. O primeiro é, digo vos os puntos para xa participar o seu contido. Primeiro, constatar que España é un país moi descentralizado, matices. Segundo, que esa descentralización non levou ata o momento actual a unha disparidade, desigualdade entre os españoles que viven nos diferentes territorios, con matices. Falarei de outros problemas que ten o sistema, unha serie de dificultades subjetivas que temos diante de nós para amañar os problemas que agora estamos vendo, estamos sofrendo, e acabarei falando, como non, das balanzas fiscais. As balanzas fiscais é algo que
lo que parece inevitable que cando te aproximas desde o punto de vista económico do debate territorial, pues tens que acabar. Pensade tamén no título da conferencia, perspectiva dun economista galego, economista no enfoque fundamentalmente económico, ainda que eu traballo moito con politólogos e por tanto, pues, tamén son moi poroso aos seus argumentos e as súas diagnoses, e galego, porque, bueno, evidentemente, cando cheguemos a parte de opinión, veredes que isto vais a notar, que fora de Castela Mancha, pues seguramente opinaría de outro sitio, son galego, non son de Castela. Ben, análise. España é un país moi descentralizado, un dos países máis descentralizados do mundo nestes momentos. Estamos, cando ti miras o gasto público, que é a responsabilidade dos gobernos regionais, dos gobernos locais, pois estamos en niveis semellantes a Canadá, Estados Unidos, Australia, estamos por riba de Alemania, estamos semellantes a Suiza. Por lo tanto, o proceso de descentralización ten sido moi rápido no tempo. Pensade que no ano 80 ainda estaba, non te refiero que se había dado en os autonómicos, pero pensade cando aprobamos aquí o estatuto, non? Por tanto, o proceso en 3 décadas foi espectacular. Non hai ningún outro país do mundo que en tan pouco tempo descentralizase tanto. E en xeral descentralizar ben. Pensamos a marxe o que ten pasado estes últimos anos, porque eu creo que tamén distorsionan, fíjase descentralización de crise, por lo tanto, a opinión das xentes. Colles as opinións do ano 2007 da xente, eu estaba contenta co Estado autonómico, maioritariamente contenta co Estado autonómico, que a descentralización. En ese sentido, víase, pois, que o proceso fora exitoso, por máis que ese problemas, que logo, obviamente, a crise, pois, acabou. Por tanto, parte do que temos agora ten que ver con que o proceso foi moi ben, pero foi moi rápido. Tan rápido que esquecimos preparar, amañar cousas polo camino. Entón, somos un país moi descentralizado no terreo dos competencias de gasto. O orzamento da Xunta de Galicia é un orzamento que non ten nada que enviar a un estado australiano, un estado, unha provincia canadiana ou un land alemán, poñámoslo así. Pero é verdade que, sendo isto certo, é un argumento que se escoita moito para decir, bueno, se aquí en España xa descentralizamos moito, non, a solución non pode vir por máis descentralización, xa estamos líderes. É certo o que acabo de decir, pero hai que introducir varios matices que tamén son importantes para entender o que está pasando. Primeiro, a legislación básica do Estado é moi entrométese moito en moitos eiros. Hai outros países federais no que, cando ti tes unha competencia, tes a competencia. Logo pode haber certa coordinación estatal, pero tes a competencia. Aquí en España prácticamente non hai unha competencia que sexa en exclusiva da comunidade autónoma, en todo está legislando o Estado, que se mete en todo e se pode meter ata moi no detalle, moi polo minuto, non? Pensade, por exemplo, no caso dos Estados Unidos, onde pode haber pena de morte nun estado, no estado non, ou matrimonio homosexual nun sitio e en outro estado non. Cuidado, a cifra de gasto, que estamos tan descentralizados como Estados Unidos, pero cando empezas a ver a legislación básica, ves que, bueno, un país que descentraliza así, pero vou manter moitas cousas aquí, e ademais a propia administración central ten unha actitude refractaria a acceder. É o país do mundo no que temos máis conflictos por distribución competencial. Na Tribunal Constitucional está cheo, hai moreas de reclamacións, de recursos, de inconstitucionalidade por parte de uns e outros discutimos de quen é esta competencia. Por tanto, a legislación básica ten moitísimo alcance, en algúns casos igual, pois poderíamos soltar un poquinho máis. Logo, o segundo problema, somos un país con que nós, prácticamente, unha porcentaxe moi ampla da población, ten moi pouquinha cultura federal. Os propios partidos tenen pouca cultura federal, algúns máis, outros menos, pero fixademos que enseguida calquera diferencia que haxa entre os territorios, pois xa aparece algún xornal, sobre todo en Galicia, que sempre está falando de impostos de sucesións,
claro, se queremos descentralización e queremos autonomía, lógicamente unha das consecuencias disso vai ser que vai haber cousas diferentes, non? E non pasa nada porque non se son as cousas iguais, porque os impostos non son iguais, porque haxa competencias que non se fan, non se desenvolven no mesmo sitio no territorio, que se queremos facer todas as cousas iguais en todas partes, para que descentralizar? Para ter 75 postos no Parlamento e ter... Bueno, cantos conselleiros? Onte eran 8, igual así de reducir de conselleiros, pero conselleiros que es, de acordo? Claro, a iso, pois non, queremos descentralización para dar acubillo a diversidade, pero así xa o tema da diversidade nos afecta moitísimo. Logo, por suposto, a lealtade institucional. Un Estado descentralizado, un Estado con espírito federal, ten que haber acordos entre o goberno central e o autonómico, entre as comunidades autónomas, esos acordos se teñen que respetar, ten que haber lealtade institucional, non podemos estar continuamente saltándonos aos acordos, saltándonos os pactos, non? Por lo tanto, a cultura federal, da diversidade, do respeto competencial uns de outros, de que cada un ten o seu espacio, de que isto a verdade é que temos moi poquinho desenvolvido. É normal, sabe que a mellor parte dos que estaban nesta sala pois nacestes nun país e vivestes a vos en un país extraordinariamente centralizado. Claro, a súa cultura federal non a ten de un día para outro, isto require moito tempo, o proceso foi moi rápido. Por tanto, é verdade que o paso do tempo isto vai ir mellorando a aprendizaxe desa cultura federal, dese entender que, bueno, pues que non pasa nada, porque Asturias fan as cousas de outro xeito, se os asturianos queren facer así, e nós queremos facer así, non pasa nada, non? Aí está a riqueza do federalismo e a riqueza da diversidade do país. E logo, por suposto, fixaremos que facemos unha descentralización, creamos novas institucións, pero dunha banda, nos esquecemos de limpar o que viña do Estado descentralizado, do Estado centralizado, que non é moi compatible con un Estado de carácter federal, como son as provincias e as diputacións, eso seguimos mantendo aí, o CAR acaba serando un problema de superposición competencial e de exceso de niveis de goberno, os problemas engadidos que teñen as diputacións en termos de, como sabedes, de transparencia, de falta de democracia directa, de elección do presidente, pero mantemos eso, ¿no? Agás, e isto é interesante, nas uniprovinciais onde sí desaparecen, non pasou nada nas uniprovinciais, desaparecen as diputacións, as competencias pasaron á comunidade autónoma e non pasou nada. É dicir que igual, se las eliminaron nas demais, pois seguiría sin pasar nada, ¿no? Pero ademais, temos un Senado que non vale para nada, como sabedes, non é propio dun Estado federal, e temos moi pouquinhos espazos de diálogo entre o goberno central e comunidades autónomas e locais, vertical e horizontal. O máis relevante que temos é o Consello de Política Fiscal e Financeira, que é onde se pacta o sistema de financiamento, pero, bueno, claramente é un Consello que ten moitas máis funcións do que realmente agardaría dunha institución co pouco pouso xurídico que hai detrás dele, non? Por lo tanto, descentralizamos moi rápido, simplificamos moito, pero mantendo moito control, non adaptando o conxunto do sistema a ese grado de descentralización e, ademais, sin asumir as consecuencias, sen desenvolver a cultura federal propia dun Estado tan descentralizado. Segundo apartado. A descentralización en España non levou de seu a desigualdade entre os españoles. Todo o contrario. Isto é un resultado moi interesante. Claro, podría pensar, de efecto, os españoles, no momento da descentralización, un dos temores que había era, bueno, a descentralización vai xerar desigualdade, porque hai territorios máis ricos, máis pobres, e claro, isto de descentralizar, pois é mellor que haxa o goberno que presta os mesmos servizos en todo o territorio, e isto é un garante da igualdade, non? Pois isto é o contrario. Os datos mostran que cando, por exemplo, no gasto sanitario,
que antes da descentralización, ou no territorio salvo, antes de que chegase a descentralización as comunidades que tardaron máis en ter os servicios sanitarios, o gasto por habitante tiña máis dispersión, había máis diferencias que nas comunidades autónomas onde había esa sanidade descentralizada, en Galicia, Cataluña, por tanto, non levou. Isto creo que é un resultado positivo. Descentralización non significa desigualdade. Unha sociedade máis descentralizada non ten que ser unha sociedade máis injusta, máis ben ao contrario. En España pasou ao contrario, porque ademais coincidiu a descentralización con todo o proceso de desenvolvemento do Estado de Bienestar, por que saberes, a idade, sí, regións non, porque están máis descentralizadas, pero as outras cuestións son materias que están en máis das comunidades autónomas, todo o contrario, sabemos que non temos unha peor sanidade ou un peor ensino público que madrileños ou catalanes. Isto é verdade, aquí sí que se dá unha certa paradoxa, porque xa desde o minuto 1 houve moita preocupación por esta desigualdade potencial. Como veremos, se puseron solucións para evitar. Entón, que non pasa así cos concellos? E cando analizas os concellos cataláns e os galegos, veis moita diferencia. Os cataláns teñen moitos máis recursos que os galegos, en medio. Cousa que non ocurre no autonómico. Na Xunta de Galicia ten máis recursos por habitante que a Generalitat de Cataluña. Al mesmo ainda agora, chegou a ter un 10% máis de recursos. En cambio, os concellos galegos teñen per cápita moitos menos recursos que os españoles. Como os concellos teñen unha historia moitísimo máis longa, 2 séculos, digamos que esa prevención, ese o punto de referencia non era un estado que esas competencias estaban descentralizadas, eso xa se perdeu na memoria, por lo tanto, aí sabemos como os españoles que estamos tan preocupados pola desigualdade no terreo do gasto autonómico, dos impostos autonómicos, no eido local a diversidade é importante, e aí claramente os territorios máis ricos tenían máis recursos, e aí sabemos que non. Pero si tivemos, xa digo, moito cuidado nisto. Unha excepción salientable e problemática, que é o sistema foral, que é o País Vasco e Navarra. A País Vasco e Navarra, na Constitución, lle recoñecimos unha serie de dereitos históricos. Bueno, hasta aí vale. O problema é que o xeito no que concretamos eses dereitos históricos pois fixo que tiveran un sistema que lles dá moitísimos máis recursos que aos demais, facendo o mesmo esforzo fiscal, de acordo? Que está mal calculado o cupo vasco, está mal calculada a aportación navarra, os recursos que entregan o resto da administración central para a cobertura dos servicios comuns e a liberación, como son dos territorios ricos, tenían que entregar moitos cartos, non entregan moitos cartos, e se fai que na práctica queden con moitos recursos e, pagando os mesmos impostos que o catalán medio, acaban tendo un 50, un 60, un 70% máis de recursos para a sanidade, en sí. Claro, isto é un cancro no sistema, isto é un cancro porque, claro, se eu son catalán, deso que se señores ali, pagando os mesmos impostos co mesmo nivel de riqueza, acaban tendo un 70% máis de recursos por habitante para facer os seus servicios públicos. Claro, isto, porque eu non teño mesmo. Por tanto, é unha realidade que o xeito, non os dereitos forais, cuidado, o xeito no que eses dereitos, a cociña, non os dereitos. Podemos manter os dereitos, podemos non tocar a Constitución en unha coma, pero aplicar un xeito máis xusto e máis razoable e xeraríamos efectos semellantes ao régimen que temos os demais. E entón xa eliminaríamos esa distorsión que é un problema. E logo é verdade tamén que, ainda que hai moitísima liberación, Galicia ten máis recursos por habitante, a Xunta de Galicia ten máis recursos por habitante que a Generalitat de Cataluña. Agora xa a cousa se está equilibrando, pero non hai moita diferencia. Podría ser, nos imaginábamos, pois, ser a 100 a media, nos 107, Cataluña 96. Esta é a realidade. Cando en per cápita, en riqueza, eles podrían estar en 118 e nos en 80. Pois sabemos a invasión que había.
Pero fixadevos que, isto é interesante, ainda que un sistema que libera moito, e isto está moi ben, fai un xito moi arbitrario, que tamén cabrega. Claro, porque cando ti faz redistribución tens que poñer unas normas claras e a xente ten que entender o porqué. E se non entende o porqué, serás cabrego. Porqué a Rioja ten que ter 122% da media, ou Extremadura 125% da media, e Valencia o 75%. A verdade é que Valencia pasou o que pasou, porque os problemas de Valencia, tantas veces que ten de déficit, de débeda, de explicarse porque os seus negociadores no seu día pactaron, xogaron mal e conseguiron un nivel de recursos moi baixo, moi por baixo dos demais, por iso que se acaban tendo máis problemas financeiros que os demais. Por isto quero dicir que o sistema é un sistema que persigue que por ser máis pobre non teñas menos recursos, o teu nivel de renta, o teu nivel de riqueza non determina o teu nivel de recursos, e iso sabe, porque iso é o que nos di a equidade, oiga, todo o mundo con recursos semellantes para hacer servicios máis ou menos semellantes. Está ben? Pero temos País Vasco e Navarra, que iso non me ocupo o Nazo, non? O Nazo ten moitos máis recursos que os demais, e logo temos unha diversidade de recursos por habitante que non está obxectivada, que non hai fórmulas técnicas que justifiquen os custos dos servicios públicos en Extremadura, pois é un 25% máis que a media. Non os hai, isto é o problema. Hai toda negociación, todo por detrás, sabedes? Non hai transparencia, non hai fundamento técnico. Non hai fundamento técnico, todo se trata de ver como por detrás. Que a xente, pois, acaba de... Veamos, os cataláns teñen dos motivos para cabrearse. Navarra, dous, unha arbitrariedade no reparto dos recursos. A verdade é que os ser máis ricos non se dá máis recursos, pero tampouco sabes moi ben onde se vai tocar. Non sabemos moi ben porque Galicia está no 106, non está no 102, podemos estar no 110. A verdade é que nós temos factores objetivos que levan de ser un maior custe na prestación dos servizos, pero outros sectores tamén teñen. Creo que isto é outra distorsión importante. Terceiro apartado, son 5, vamos por la mitad. Outros problemas que temos no eido autonómico e que además contrastan co que pasa no eido local. No eido local non existen estes problemas. Temos unha falla de transparencia e de visibilidade gravísima. Os cidadáns non asignan ben as competencias de gasto e de ingreso. Cando ves as enquisas, quedas abraiado. Máis da mitad da xente cree que a sanidade é unha responsabilidade do goberno central. Ou pensa que o imposto o IRPF, o 80% pensan que o IRPF é un imposto estatal e que os cartos van para o Estado. Temos moito descoñecemento de como funciona o sistema. Claro, se non sabemos quen é responsable de que, dificilmente podemos pedir rendición de contas. Isto é un problema. A verdade é que a crise axudou. Os datos mostran que coa crise, coa recortes, a xente empezou a decatarse de quen era responsable de que, porque vían que aquí nos recortaron unha cosa e no outro sitio non. Porque é a Xunta, non é o goberno central o que está recortando. Dice que aí houve unha mellora no coñecemento do sistema, non? Pero en xeral temos moita falta de transparencia e moita visibilidade. Isto teño constatado con meu irmán Ignacio, que é politólogo. A probabilidade de cambio de goberno no eido autonómico é moitísimo máis baixa que no eido central. No eido central hai máis alternancia de gobernos, os electores penalizamos, pero no eido autonómico últimamente estamos mellorando un poquinho máis, penalizamos un pouco máis, pero era normal enganchar 3-4 maiorías absolutas, non daba igual, porque como a xente non sabía moi ben cal era a túa responsabilidade, que normalmente tendía a ver o positivo, as inauguracións, as fotos, e non vía que cobraba os impostos, isto, era máis fácil repetir, máis doado repetir. Isto non pasa nos concellos. E logo, tamén o que lle chamamos, un concepto técnico, lle chamamos a restricción orzamentaria laxa, non?
A restricción orzamentaria laxa quere dicir que cando ti es un gobernante e tes un plan e queres ter máis recursos, pois o primeiro que debes pensar é, bueno, que ferramentas teño para elevar esos recursos. Normalmente esas ferramentas son impostos ou tasas. Nos concellos, claro, pois teño que subir a taxa do auga, teño que subir a contribución, teño que subir o imposto de vehículos, subo algo, vale? Entón, tomei aos meus cidadáns dicíndolle que queremos isto e teño que subir os impostos. Nas comunidades autónomas non fan isto, ou até o opinión non o facía, porque a opción de presionar o goberno central e forzar unha revisión real, fose na segunda conferencia de presidentes co gasto sanitario no ano 2005 ou en calquera revisión do sistema de financiamento autonómico, consigues que poñan 3.000, 4.000, 6.000, 9.000 millóns máis arriba da mesa, se son impostos, e os cartos, gastos cartos, e non teño que explicarle aos ciudadanos que estou subindo os impostos. Ata hai moi pouquiño tempo, isto das subas impositivas nas comunidades autónomas era anecdótico. Nos últimos tempos, pasou da anécdota, empezou a ser algo máis relevante, pero por facervos unha idea, nos recortes que teñen feito as comunidades autónomas para cumprir os seus objetivos de déficit, o recorte do gasto explica máis do 90% do axuste no déficit, e a elevación de ingresos por subas impositivas menos do 10%. As subas impositivas son claramente marginais, secundarias, moi pouco relevantes a hora de afrontar unha crise fiscal como a que tivemos ou a que ainda estamos padecendo. Por tanto, temos estes problemas engadidos, o sistema non é claro, a xente non entende ben como funciona o sistema, e ademais, pois as comunidades autónomas tamén teñen camiños e xeitos de fuxir da responsabilidade de decirle aos cidadáns pois isto que queremos gastar, estes son os nosos plans, isto que costa, isto é, cousa que nos concellos pois claramente non existe, non? Hai moita máis transparencia, moita máis visibilidade e, dende logo, a utilización dos recursos fiscais é moi superior. No cuarto punto, dificultades obxectivas para amañar os problemas que temos fronte a nós, eu salientaría tres, non? Unha que xa o dixen, a inequidade do sistema foral, isto é un problema. Isto será grave o sentimento do rebe comparativo, os sentimentos do rebe comparativo son moi difíciles, non? No caso de Canarias, falase pouco de Canarias, pero Canarias tamén a verdade é que ten un sistema moi beneficioso e que eu creo que tamén deberíamos discutir, pero bueno. O segundo elemento que eu creo que é central nestes momentos, non? A ver, vou expresar xeito así soa un pouco, pero logo entendedes que, non? O sea, aquí teño notado a simetría nas metapreferencias sobre a descentralización. Isto que significa? O federalismo é un sistema que está pensado para cando o que existen son divergencias entre os territorios, por exemplo, en canto gastar en sanidade, en canto gastar en ensino, ou en a sanidade pois debemos prestala deste xeito, meténdolle máis a través de fundacións privadas, ou non, ou temos que usar este outro modelo. Cando temos diferencias entre os territorios deste tipo, o federalismo simétrico, o federalismo igual para todos, funciona ben. O problema é cando as diferencias entre os territorios refírense non a como desenvolvo unha competencia, senón no propio grado de descentralización que ten que haber no país. Cando eu creo que o nivel de descentralización ten que ser isto, o veciño pensa que o nivel de descentralización ten que ser isto. Cando eu creo que sanidade e ensino ten que estar en máis centrais porque é disparate telo máis autonómicas, e cando teño un territorio que di non, sanidade e ensino, pero ademais con menos legislación básica, etc. É dicir, cando teño a Cataluña, cando teño a Castela Mancha, que lle sobran diputados, que lle sobran órganos consultivos, que lle sobran competencias, claro, como dou acomodo a iso? É imposible, se quero moverme no terreo do federalismo simétrico dun modelo que se iba para todos e se xa máis ou menos igual para todo o mundo, que os
competencias, a legislación básica, etc. En todas partes, como máis ou menos temos hoxe en día se deixamos a base ou fora. Isto é un problema. Ou aceptamos a asimetría, ou aceptamos que pode haber diferentes grados de descentralización, que temos que buscar un sistema no que as diferentes comunidades políticas que hai en España se sintan cómodas, ou senón é moi difícil, porque calquera solución que atopemos vai ser de máis para Castela-La Mancha e de menos para Cataluña e para Galicia, seguramente. Por tanto, eu creo que a crise puso en evidencia o que está un pouco tapado, ¿no? Parecía que todo... Creo que isto hai que poner real a mesa. Unha cousa interesante, non? Eu creo que é unha idea que hai que entender ben. Ter máis descentralización, ter máis autonomía, non é bo ou malo per se. Depende. Ten cousas boas e ten cousas malas. Aquí parece que o feito de ter máis competencias era o que deberíamos perseguir todos, non? E que aquel ten dúas competencias que vou a por el. Bueno, yo non é así, non? Eu sempre poño o mesmo exemplo. Cando ti vives na casa dos teus pais, tens cousas moi boas e cousas menos boas. Tens menos liberdade e autonomía, bueno, sobre todo antes, agora xa casi é o mesmo, pero tens menos autonomía e liberdade, pero non te tens que preocupar dos recibos, nin da villa que se estropeou, nin do veciño da arriba que anda facendo non sei canto, nin... Ou, claro, se eu teño máis competencias, teño máis líos. Teño que explicar aos ciudadanos máis cousas, teño que subir máis impostos porque... Entón, creo que isto non se entendeu ata o momento, non? Entramos todos nunha onda descentralizadora, parecía que canto máis, mellor. Bueno, isto non é así, non sempre máis descentralización mellor, sobre todo porque o mellor iso non é o que resposta ás preferencias dos ciudadanos, porque fixados que isto da descentralización e o federalismo é fundamentalmente preferencias dos ciudadanos. Se hai un territorio que considera que eles non necesitan ninguna... son como a media española, por lo tanto que decide un goberno central pues se vale ben, por que temos que forzarlos a ter competencias, a ter autonomía, a ter... Eu creo que debemos pensar máis neses termos, porque se pensamos neses termos aceptamos a simetría. Se creemos que a descentralización sempre boa, que ata máis descentralización mellor, claro, pues non podemos interesar diversidade. Por favor. E logo hai un terceiro punto, que eu creo que isto foi un erro político. Bueno, isto xa entra na parte opinable, seguro que hai xente que non o ve así, pero eu creo que fixemos, xestionou mal, o PSOE Zapatero xestionou mal o problema catalán nun momento en que xerou unhas expectativas de que vos pedido o que queirades que vai para adiante. Porque isto, claramente, un elemento que explica parte do que temos agora. Estas expectativas quixeron que todo o espacio, todo o arco político catalán se movese cara a posicións centrífugas e, claro, cando eso logo engades os recortes que se produceron no texto do Estatut, o que logo pasou na negociación do sistema de 2009, etc., pois eu creo que, en fin, si é certo que a crise explica unha parte do que estamos vendo agora en Cataluña, estou convencido que é así, os recortes explican unha parte, hai outra parte que ten que ver as expectativas, unhas expectativas que eu creo que, en fin, foron animadas dun xeito creo que pouco responsable, pero bueno, estou seguro que é debatido. E o punto quinto sobre balanzas fiscais, vou ir rápido para contar en 5 minutos e poder logo debatir. Bueno, as balanzas fiscais, a mí non me gusta nada as balanzas fiscais. Teño traballado sobre estas cuestións co profesor Reicega, que está aquí na sala. A mí non me gustan porque creo que son unha ferramenta que acaba sendo mal empregada. Ten certo interés desde un punto de vista académico calculadas, pero logo son usadas políticamente en xeral mal.
E acaban xerando máis confusión que claridade. Dicirvos varias cuestións. Non hai, as balanzas fiscais non se calculan polo mundo adiante, non é verdade, non é certo que Estados Unidos, Alemania, non, ninguén calcula balanzas fiscais. A esos escoceses sí que calculan balanzas fiscais de aí. Pero fora dos escoceses e os países da Unión Europea, pero iso é outra cousa completamente distinta, porque é moi doado, debe ter os cartos que van os que veñen, como non hai impostos ao nivel de nós paga un imposto europeo, vale? Entón, realmente que hai unha transferencia, hai uns cartos que chegan, restas e xa está, iso é moi doado, trivial, por tanto, esas sí que as cousas de la mesa. De feito, é toda a discusión que hai sobre os orzamentos europeos, de si poño máis ou menos, ou pues, ten que ver con ese saldo, non? Pero, en xeral, as balanzas fiscais non se calculan, se calculan outras cousas. Por tanto, España é o país do mundo que dedica máis tempo e recursos a calcular balanzas fiscais no mundo universitario, pero tamén no mundo oficial, no mundo da administración. Por tanto, isto é importante, non? Logo, segundo, cando o que toma como referencia son esas estimacións feitas por investigadores non oficiales, estimacións de outros países, e ve o que pasa en España, pois o que pasa en España, pois é normal. Os máis ricos pagan máis impostos, é así. Onde está a normalidade? Onde está a distorsión? Onde están os problemas? Pois, no algo, non? País Vasco, Navarra, Canarias, etc. Estes son os territorios que teñen beneficios, que teñen un saldo fiscal moito millor do que lle correspondería en función do seu nivel de renda. No caso de País Vasco e Navarra, porque son poucos solidarios co resto de España, no caso de Canarias, porque ten unhas ventaxas fiscais extraordinarias, e o mesmo no caso de Ceuta e Melilla. Quen ten unha balanza fiscal moi mala, moito peor do que cabría agardar, e que probablemente eso sea necesario pensar en por que ten esa balanza fiscal tan mala? Pois Valencia. A Comunidade Valenciana é a que está peor, e acaban de Valencia, pues, en Murcia, ¿no? Pero sobre todo Valencia é a comunidade autónoma que sí ten motivos objetivos para queixarse, porque ademais resulta que o componente que explica por que a Comunidade Valenciana ten un mal saldo fiscal é o financiamento autonómico que ten. Cataluña onde está? Cataluña está exactamente onde corresponde. Cataluña e Galicia son tan ben ou tan maltratadas polo sistema. Non hai diferencia, é dicir, nós estamos onde nos corresponde para o PIB per cápita do 90% e Cataluña está onde corresponde para o PIB per cápita do 114%. Exactamente onde nos corresponde, non estamos nun sitio moi afastado. Por lo tanto, en realidade, son unhas ferramentas que só se estiman oficialmente en España, no caso escocés, que mostran normalidade do sistema español agás estes casos concretos, que é onde probablemente teríamos que enfocar e mirar como facemos. Pois é relativamente doada. Valencia mellorar o financiamento autonómico, País Vasco e Navarra que aporten, que contribúan á nivelación interterritorial, Ceuta e Melilla e Canarias revisar as ventaxas fiscais que teñen isto, que temos que facer para estar na absoluta normalidade. Que fai Cataluña? Bueno, pois Cataluña creo que neste terreo, pois, igual que creo moi justificadas, xa estamos entrando no terreo de opinión, pero vamos a tardar. Igual que no terreo das súas queixas sobre a diversencia entre o sistema foral e común e a arbitrariedade de nivelación, onde creo que ten toda a razón, no asunto das balanzas fiscais que non a ten, e ademais fai un uso máis que discutible desa ferramenta. Bueno, podría extender máis sobre as balanzas fiscais, pero creo que si vos parece podemos pasar aquí esta primeira parte e así ya de nada.